Salud, ahora. Hola, estou aquí cos amigos de Seixebra, de Moraña, que van a acompañarme a tocar un pouquiño, facer música en este punto, porque andades dicindo que non teñen músicos puntos e trouxen apoio logístico, o mellor que hai. Vou a facer un punto da zona de, bueno, en concreto do pobo de Toutón, pero que valdría para calquer zona dos Seráns, Pazos, Mondariz, Covelo, teñen o mesmo xeito de bailar. Este punto empeza con unha repetición que sería un hop arriba e tres balseados, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, e ahora viría o punto. Podría ser unha volta de vals, un atrás, bueno, varios movimentos. O de hoxe vai ser un abro, pecho e 2 balseados para atrás. E é así.